Moitas grazas. Para min é un placer volver a Niterói, non é a primeira, nin a segunda, nin a terceira vez. Hai un refrán que di que a terceira vai a vencida, non foi. Eu estou encantada de estar aquí despois desta terceira vez e despois de voltar aquí moitas veces máis. Estou aquí agora nesta mesa chamada como presidente do Consello da Cultura Galega e agradezo a deferencia de chamarme nesta condición, porque é a que teño neste momento, non? Pero eu xíntome unha parte integrante deste simposio, deste seminario desde o propio inicio. Realmente eu estaría aquí igualmente, fose a miña condición, estaría como profesora universitaria que é o que son realmente, non? É dicir, eu sou unha profesora universitaria que neste momento ten a honra de presidir o Consello da Cultura Galega, porque é emocionante realmente estar neste seminario. Mirade, hai como 10 anos, estou botando agora as contas para atrás, xa poderá me corrixir millón, porque falaba antes da colaboración previa. Eu creo que foi aproximadamente 10 anos cando empezou esta colaboración directa co grupo de Niterói, non? Porque nós xa tiñamos, estamos tendo outro tipo de interlocutores, outro tipo de proxectos para levar adiante no Brasil, non era este o primeiro contacto, pero empezamos aquí co grupo de Niterói, eu creo que foi en 2009. E foi callando esa idea de establecer esta ponte continua e de establecer esta ponte que tiña como objetivo, por un lado, o coñecemento mutuo, como decía antes o presidente da Academia, é dicir, non se quere o que non se coñece. Nos queríamos que, por un lado, a Academia brasileira soubese de nós, da mesma maneira que a Academia Galega debía saber do que se estaba facendo no Brasil, non? E que, ademais, queríamos situar o galego no itinerario dos lingüistas portugueses, o sea, dedico a portugueses, de brasileiros ou portugueses, estivesen onde estivesen, e de maneira moi especial no Brasil, non? Porque non nos parecía aceptable de ninguna maneira desde o punto de vista científico, desde o punto de vista histórico e cultural, que se prescindise de colocar o galego dentro da historia do portugués. Convencidos, ademais, de que o galego se explica a si mesmo, sin ter en conta que foi o que pasou coas outras variedades da lingua chamadas portugués en todos os lugares do mundo, nin o portugués se pode explicar en ninguna das súas variedades sin ter en conta que o que pasa en Galicia, que foi o que pasou e pasa en Galicia. Por lo tanto, que tiñamos que escribir a nosa historia común ou non común, tendo en conta a ollada do outro. Empezamos pasemiñamente, estivemos aquí, estivemos en congresos importantes no que nos fomos xuntando con outros colegas que estaban máis focados para a lingua portuguesa, estivemos en São Paulo, editamos o libro, fixemos encontros aquí e acolá, e do último encontro que fixemos aquí en Niterói en 2016, hai agora 3 anos, dixemos, non, temos que pensar nun foro que periódicamente, pero de maneira máis ou menos anunciada, se reúna e dalle algún tipo de estabilidade. Pensábamos daquela, recordo, en outubro de 2018. As cousas foron por camiños tan terribles que de 2018 nós non estábamos pensando en poder facer nada deste tipo, pero sin embargo aquí estamos en xuño de 2019. Por que? Porque os compañeros de Niterói non desistiron. Eles continuaron e aquí está esta espléndida realidade de que por fin nos podemos xuntar con este público tan amplo. Xa non somos a dúcia e media de galegos de Galicia, galegos de Niterói e cunha Valeria da USP que anda por aí e co Tomás e con algún máis, sino que xa somos este grupo grande que realmente é un éxito que hai que atribuir á constancia na idea do grupo de Niterói espléndido, con Xuxara e con Xan no frente. Por tanto, ainda que digo que me sinto parte integrante como tropa de base da idea, realmente o mérito deste encontro é deles e eu creo que merecen un aplauso extraordinario.